Debía ser un dos espazos máis seguros do mundo, pero foi o escenario do que xa é un dos grandes roubos da historia. Os ladróns entraron no Museo do Louvre a plena luz do día, armados simplemente con radiais. Accederon vestidos de obreiros á Galería Apolo da Pinacoteca. En apenas 8 minutos, roubaron 9 pezas da colección de xoias da Coroa de Francia. Un conxunto de 8.700 diamantes, 34 zafiros, 38 esmeraldas e máis de 200 perlas. Síntese de séculos de historia política francesa. Dificilmente poden venderse no mercado, pero o seu valor roza os 88 millóns de euros. O das xoias de Napoleón é o roubo máis espectacular ocorrido no Museo do Louvre, desde que desapareceu a Mona Lisa en 1911. A obra estivo 2 anos oculta nun pequeno apartamento de París e recuperárona en 1913, cando o ladrón intentaba vendela. Foi daquela cando a Mona Lisa consolidou o seu estatus como o cadro máis famoso do mundo. A historia está chea de roubos espectaculares no mundo da arte. En 2004, 2 ladróns cunha escada sacaron pola ventá do Museo de Oslo o famoso grito de Munch. No seu lugar deixaron unha nota que dicía «Grazas pola escasa seguridade». A obra recuperouse en 2006 sen ningún dano. Cinco anos despois, a noticia estaba en Galicia. O 5 de xullo de 2011 desapareceu o Códice Calixtino do arquivo da Catedral de Santiago, un dos documentos bibliográficos máis importantes do mundo. O misterio mantívose ata que un ano despois a investigación deu con esta xoia do século XII nun garaxe do Milladoiro. Roubara o electricista da catedral por motivos que nada teñen que ver co valor do códice. Fora da arte, os ladróns atopan os botíns máis suculentos nos cartos e nas xoias. Famoso como o atraco do século foi o roubo no Centro Nacional de Diamantes de Amberes, no ano 2003, considerado un dos edificios máis seguros do mundo. Sen facer saltar ningunha alarma, unha banda profesional de delincuentes baleirou 100 caixas de seguridade. Levaron un botín valorado en 100 millóns de dólares. Igual de espectacular foi o atraco ao Banco Central de Brasil hai 20 anos. Os ladróns perforaron un túnel de 80 metros ata a cámara acoirazada do banco e colleron máis de 160 millóns de reais, uns 70 millóns de dólares da época. Claro que os máis finos delincuentes tamén se dedican a saquear valixas ou incluso trens. O cine inmortalizou para sempre o asalto ao tren de Glasgow en 1963. Os ladróns roubaron en 15 minutos 120 sacas repletas de libras, un botín equivalente hoxe a 46 millóns de euros.